Imos con Pedro Feijóo. Pedro Feijóo, bueno, simplemente, eu creo que aquí o coñecemos todos. Nos últimos anos o narrador galego, creo que con máis nome, con números máis, máis espectaculares, dende logo, de todos nós, o cal nos enche de alegría e de orgullo, por suposto, porque non é só en Galicia, non? Pedro é en Galicia calidade exportada a outros lugares, non? E con moitísimo éxito. Eu, cando lle pedín a Pedro si quería estar con nós aquí en Compostela Histórica, tamén díxome que sí de corrido. A verdade que, xa vos digo, agradecimos a todos os relatores porque foi espectacular a resposta que me deron. Entón, eu propuxenlle, dixenlle, Pedro, nas túas novelas, en varias delas, casi todas, tratas temas históricos, por exemplo, na última, un tema máis, que entraremos nele, evidentemente, temas históricos, algúns máis coñecidos, outros menos coñecidos, pero que non acaban de estar, non acaban de ser de dominio público en Galicia. Cousas importantísimas que non só influíron na nosa historia, sino que influíron na historia do mundo enteiro, que sucederon aquí e que debíamos levar todos con orgullo e con moito coñecemento. É gracias a novelas como as de Pedro que ese coñecemento se estende. Por tanto, diso é do que imos falar e para iso temos aquí a Pedro Feijóo. Boas tardes, Pedro. Hola, Rodrigo, moi boa tarde a todos. Moitísimas grazas por vir. Teño que dicir, antes de nada, que efectivamente é como di Rodri, hai nomes que cando aparecen no teléfono, na pantalla do teléfono, xa son sinónimo de alegría. Xa sabes que cando chamo a un amigo como Rodrigo, como Yoli, sabes que é para dar sempre unha boa noticia, sempre vai vir algo bo por aí. Así que antes de que Rodri terminase de dicir, queres vir a... Sí. Bueno, tamén porque teño que dicir que son lendarias as comidas, as ceas e as celebracións alrededor desta santa parella, pero ademais teño que decir que se houvese algunha dúbida, que non a había desde logo, pero se houvese, quedaría despexada o saber que ademais o lugar o que me estaba convidando Rodrigo era aquí, a esta casa, o Instituto Rosalía de Castro, que é un espazo que para min é justamente eso, sinónimo de casa. Antes falábamos da segunda vez que os alumnos do Instituto me concederon a honra inmensa de darme por segunda vez o Premio Arcebispo Xoán de San Clemente, así que para min vir aquí sempre é unha alegría, así que moitísimas grazas a ti polo convite e moitísimas grazas a vos por vir. Ben, os vínculos dos nosos relatores coa cidade están sendo algo, moi interesante, non? Santiago Connection. Efectivamente. Entón, Pedro, que ti que eres de Vigo e que falaremos de Vigo, botaches uns anos, eses anos en Compostela. Entón, non só por vir a recoller aquí os premios San Clemente merecidísimos e, sobre todo, outorgados polo alumnado, outorgados por votación polo alumnado dos institutos, non só do Rosalía, sino de moitos institutos. Non só iso, sino eses anos de Compostela, ata onde poidas contar. Sí, porque hai cousas que igual non prescribiron aínda, e claro... Eu, a ver, Santiago é un lugar que para min sempre foi casa. Eu son licenciado en Filoloxía Galega. Unha vez me matriculei e non me acordo de moito máis, pero creo que estuvendo por aí a Lito Vila, creo que pasamos moi ben. Teño algún recordo de... Tamén teño que dicir, Lito, que teño solo a metade dos recordos. Os outros non... Pero para min Santiago foi absolutamente determinante. Antes estaba escoitando a Cristian falando de todo esta fe, esta conversión, eu creo que non sería quen son se non houvese unha parte da miña historia que pasa por Santiago, que pasa por estas rúas, que pasa por estos bares tamén, pero tamén seguindo, todos somos un pouco fillos do modus vivendi, pero
Si eu podo escribir anos máis tarde, estábamos falando antes de A memoria da choiva, alguén me falaba de que fora xurado do San Clemente. Aquí atrás, un saludo al Frente Popular de Judea. Frente Judaico Popular. Disidente. Eu non podería ter escrito esa novela, que é unha novela que sabedes que corre polas rúas de Santiago, que de feito pasa por aquí, pasa por diante do instituto tamén, se non fose por aqueles anos previos tamén, por empezar a buscar o eco da sombra de Rosalía que nos aprenderon, pois, por exemplo, profesores como o maestro Xosé Luis Salgado ou o profesor Xesús Alonso Montero naqueles anos da facultade. Así que eu eu bebo moito de Santiago, isto non o vou dicir mellor porque igual se malinterpreta, porque non sei en que estáis pensando, pero tamén bebín moito de Santiago, e eso empeza neses anos. Creo que estou arruinando a miña carreira para outras palabras. Bueno, a carreira non sei, pero empezas ben, A ver, vamos a ver, daqui, a ver para onde tiramos. De verdad, que como dicía Marta, logo son moi riquiño, pero non sei de que os reís. Comenta, sí, no, esas risas, eso é peor que un insulto, bueno, claro. De hecho, nos peco a memoria da choiva e con Compostela, no? Memoria da choiva, Compostela, temos mañán, é certo que temos mañán a Merche Espiño, que nos vai contar aquí auténticas maravillas da vida de Rosalía en Compostela, é certo, non vos esperades a Merche por nada, porque é unha maravilla, pero temos a unha Rosalía na memoria da choiva, temos unha Rosalía tamén en Compostela, tamén aquí, non? E este instituto que se chama así, esa dimensión, é dicir, é tan inmensa a dimensión desa figura, desa persoa, desa muller que se puxo a escribir poesía, como para que casi a diario, acordadevos eso de ti cantas veces pensas no Imperio Romano? No, pois aquí en Galicia cantas veces o día se fala de Rosalía, e xa vos digo eu que moitas, non? E non me extraña, porque en realidade eu creo que o que pasa con Rosalía é que temos moito tempo que recuperar. Temos como moitas contas pendentes. Cando Murguía escribiu aquilo de cuentas pendientes a medio ajustar e a medio cobrar, en realidade tiña que aplicarse o conto a sí mesmo. Nos, por unha serie de decisións que en realidade eran decisións que logo se vestiron de decisións históricas, pero eran decisións políticas, xa desde o propio momento, desde o primeiro instante en que, como diría Ulises Bértolo, Rosalía experimenta o seu éxitus e se converte en fiambre, aí empeza todo ese proceso de apropiación da identidade de Rosalía. Nese momento Murguía di, imos construir un mito, transmítelle esa maneira de facer, ademais dunha maneira moi clara, as súas fillas, o círculo que empeza a ter ao redor, que se acabará convertendo na Real Academia Galega do momento. Logo chegará, por exemplo, unha figura que agora igual dicides, pero que locura está dicindo. Non, para entender a Rosalía que chegou a nós de rapaces, é imprescindible, por exemplo, entender a maniobra dunha figura como Fraga. Como cando Fraga, sendo ministro de Información e Turismo no ano 58, para conmemorar o primeiro centenario do matrimonio entre Murguía e Rosalía, comeza toda esa campaña de promoción e venta do personaxe de Rosalía e empeza xa a apropiarse a nivel institucional do que é Rosalía. É a construción dun mito que chega a nós. Eu son do ano 75, ojito con lo decís, estoy a punto de cumplir os 50, estoy sensible con el tema, pero nós, durante moito tempo, xa incluso chegado a época da facultade, ata ben entrados os anos 90, a nós se nos contaba a Rosalía como, e disculpademe a reducción, pero era o que pasaba. Rosalía era ou ben a meniña gaiteira dos cantares gallegos ou a muller chorona de Follas Novas. E resulta que polo medio había unha viaxe inmensa na que, cando mirabas con atención,
comezaba a aparecer unha figura moitísimo máis interesante, unha muller moito máis rica, máis capaz, con frentes moi abertos noutros temas. Era un personaxe fascinante, aínda que nada máis fose polo humano que era. De repente, eu contaba na novela, convertemos a Rosalía en el Dios crucificado, nuestro propio Dios crucificado, e a Gala, por exemplo, a súa filla máis lonxeva, no seu profeta na terra. E aquelo non había por onde collelo. Unha vez que botas de enriba todo o mito e empezas, pois o que ides facer mañá, por exemplo, seguir as pegadas dunha muller fascinante, ademais, con un montón de virtudes, pero tamén cun montón de defectos, cun montón de contradicións. Hoxe case parece anatema falar de que en realidade Rosalía, e perdonad que o diga así, pero Rosalía e Murguía económicamente eran dous inútiles, eran dous manirrotos, non sabían guardar un pataco. Eso pasaba, e eso axuda a entender tamén porque había a relación que había entre eles. Hoxe, se queredes, hasta poderíamos falar de relacións de malos tratos dentro da casa Murguía Castro, onde sí, efectivamente, Murguía batía en Rosalía, pero non hai que esquecer que Rosalía medía aproximadamente 8 metros máis que Murguía. Así que, e tiña moito carácter. A Rosalía, cando lle tocabas o carallo, batía en Murguía que non había ni Dios ni mañana. E iso aínda, a esas declaracións, a esas testemunhas, aínda se pode acceder hoxe. Esa Rosalía tamén era certa, tamén era real e, sobre todo, tamén era nosa. Porque, sobre todo, tiña moita máis verdade que todo o que nos contaron despois. Así que, por que seguimos falando de Rosalía? Porque temos moito tempo que recuperar. Por máis que botemos todo o día falando dela, aínda non chegaríamos a cubrir todo o que debemos. La madre que me parió, que respuesta máis larga, Jesucristo. Eu xa non sei o que che preguntei. Cal era a pregunta? Pero es que me enrollo. Antes de pasar a seguinte, que vamos a saltar. Sí, o turno de preguntas xa. Vamos a saltar. Eu quero aproveitar este micro que teño aquí diante tamén para, recordei no ahora, para, poñer aquí encima en Compostela Histórica nestas xornadas de divulgación narrativa o musical Rosalía non é tan triste que fixeron Loli e Ari hai uns anos e que foi absolutamente maravilloso. Un musical... É verdade. Un musical exclusivamente con alumnos de secundaria, galegos da escola pública exclusivamente, vale? E foi impresionante como todos os que las fan. Ben, pasamos da memoria de Choiva, vamos dar un saltiño e imos pasar a esta última novela. En esta última novela, temos o gran titular, O home lobo galego. Era o home de Allariz. Era o home lobo galego de Allariz. Vai provocando, Mirade, eu recordo que cando Ana María Caballero, que é a miña editora en Barcelona, en Ediciones B, cando estábamos falando de cal ia ser a seguinte novela, en que proxecto nos íamos embarcar, logo do cabreo que supuxo, que foi o que me levou a escribir Ninguén contará a verdade, en realidade, Ninguén contará a verdade era unha novela que non estaba dentro do meu proxecto narrativo, do que eu tiña pensado facer de antemán. Iso é unha novela que nace do rebote, do enfado de ver como nunha situación de necesidade tan extrema como a pandemia e todo o que veu despois, incluso nin sequera aí hai certa clase de nós que é capaz de manter as formas, de manter un mínimo compromiso ético e decide sacar tallada ferozmente de todo aquilo. Falando con Ana sobre isto, falábamos de que o que queríamos era regresar o que era o meu proxecto que eu tiña inicialmente na cabeza, que era o que xa empezara ou tiña o capítulo anterior en Un lume azul. Falando de que forma darlle esa seguinte entrega, foi Ana a que me propuxo escribir sobre o que para eles en España é o sacamantecas. Ademais, isto non o contei pola mañá, pero dicíame, claro, que aí detrás está a historia dun home que
chega, ten un pasado turbio, non se sabe moi ben de onde ven, chega, se instala nunha aldea da montaña perdido ali no macizo central, en Ourense, pouco a pouco se vai gañando a todo o mundo, é unha persona apoucada, tranquila, que sempre fala baixo, que ten así esa cousa como delicada, vai gañando a todo o mundo e pouco a pouco os vai matando a todos. Me recuerda muchísimo a ti. Y digo, a ver, ¿qué pasa? ¿De qué estamos hablando? No, hombre, no, por el tipo de historia. Yo, bueno, vale. Cando ela me falaba disto, recordo que eu lle dixen, naquel momento que eu, pois igual como moitos de nós durante moito tempo, o que para ela era o sacamantecas, dixen, sí, home, sí, para nós esa é unha historia que xa todos sabemos, nos estás falando dos sacauntos, de Roma Santa, que como apunta Rodri, además era o que pensábamos todos naquel momento, o home lobo de Allariz. Amigo, isto é así ata que te pos a tirar do fío e de repente descubres que nin de Allariz, nin lobo, nin... Tirititi, no podemos seguir máis. Sí que vamos a seguir máis. Venga, vamos a seguir máis. Non queremos que Pablo venda máis libros. No, sí, sigue, canta claro. Mirade, eu creo, de feito, creo que é un exemplo que nos serve moi ben para ilustrar un pouco cal é a miña maneira de entender este traballo e este oficio, e que ademais entronca co que dicías ao principio. En realidade, eu o que fago habitualmente é coller episodios, momentos da nosa historia sobre os que, sobre todo, teño dúbidas. Recordade o que dicía por aí atrás, eu non escribo para pontificar sobre nada, eu son un tipo de verdade con serias dificultades para atar os cordóns dos zapatos, como para ir dando leccións por aí de nada. Eu escribo para compartir, o falábamos agora aquí abaixo, eu atopo unha dúbida e o que fago é poñela enriba da mesa, porque sei que entre todos a suma de todos nós, do que sabemos todos nós, é moito máis grande que a cantidade por separado. E sempre escollo estes temas que me chaman a atención polo que considero que deberían estar máis postos en valor, que se debería saber máis. É algo do que veño facendo, co que veño traballando xa desde a primeira novela. Eu cando escribo Os fillos do mar, en realidade o que quero contarvos é a historia do maior cargamento de ouro traído dunha soa vez desde América. Onde está todo ese ouro? Que pasou ca frota do ouro, a frota da plata? De onde ven que logo Xulio Verne poda contar como reposta o Nautilus? Que pasou con eses galeóns? Que foi do Santo Cristo de Maracaibo? E non é un momento baladí, porque se non fose polo devir da batalla que se librou en Rande, pois, home, igual agora, cada 24 de decembro non nos llenábamos de orgullo e satisfacción. Bueno, agora xa non, pero sabedes o que quero dicir. No caso de Roma Santa, por exemplo, chamame moita atención, porque a todos nos sona ese eco de ser o home lobo de Allariz e todo iso, pero en realidade poucos sabemos a nivel colectivo, quero dicir, isto é algo que é sabido, pero na colectividade o discurso que pesa é o de que era os sacauntos, os sacamantecas, o home lobo, pero que prácticamente ninguén sabe é que en realidade Roma Santa era unha muller. Efectivamente, como comentábamos agora aquí abaixo, parece ser que Roma Santa presentaba unha alteración xenética, un trisoma no par 27, onde aparecía un XII, o cal o convertía xenéticamente a algo máis próximo a unha muller. Algo que hoxe non tería e non ten maior importancia, sería simplemente un caso máis de intersexualidade. Para que os fagades unha idea, na actualidade, hoxe, sabemos que solo na provincia de Ourense, que foi onde naceu Roma Santa, en Esgos, hoxe hai 6 casos localizados, estadísticamente ten que haber máis, pero na actualidade hai 6 casos do que antigamente se chamaba falso hermafroditismo feminino. Hoxe non tería maior importancia que a eso. No seu momento, o ser algo que, imaginade,
Roma Santa nace en Esgos en 1809. Nese momento, a xente que, en vez de estar mirando para o interior da habitación na que está nacendo o neno, ou a nena, que foi o que se pensou naquel momento, se mirase pola fiestra, estaría vendo pasar as tropas do mesmísimo Napoleón por diante da súa fiestra. Así que, naquel momento, non souberon que facer con elo, que non sabían nin como interpretalo. Aquelo era un monstro, era unha aberración. Esa imposibilidade para entenderse a si mesmo foi o que motivou que, mesturado cun trastorno que xa viña de serie, e co trastorno de serie refírome a que hoxe sería catalogado de psicópata, e que ademais era unha persoa terriblemente intelixente, é como se empeza a cocer o que acabará dando no primeiro asasino en serie da historia de España. Moito tempo antes de que o famoso Jaco Destripador fixese famoso en todo o mundo as rúas de Whitechapel, nós xa tiñamos eso feito medio século antes, e sen embargo non é un caso realmente tan coñecido como debería, máis alá do tópico. Por eso me gusta contar estas cousas, porque son un liante de moito cuidado. E como liante que eres, xa me metiches Os fillos do mar, xa me metiches a Batalla de Rande e ata Xulio Verne e as 20.000 leguas de viaxe submarina. Pequeno momento de proselitismo. Un poquinho. Vamos a seguir xa que estamos. Eses soldados de Napoleón que pasaban por Esgos, por diante da casa onde naceu Roma Santa, posiblemente algúns deles acabarían en Vigo. Posiblemente, algúns deles acabarían en Vigo. Gracias a eso, hoxe en Vigo hai unha festa. Sí, e nos poñemos morados sempre, cada primeiro fin de semana de marzo, de choripán, porque como todo o mundo sabe, é un invento francés. En realidade, o que celebramos son Araos, é a famosa festa da Reconquista. E esta era outra das cousas que quería contar cando escribín, neste caso, Os fillos do lume. Hoxe, e entendo que sexa así, a Reconquista é unha das festas máis celebradas a nivel popular en Vigo, é a nosa festa pagana por excelencia. A Reconquista non deixa de ser, en certo modo, o noso propio mito fundacional como cidade, porque, de feito, como sabedes, Vigo, que ata ese momento era unha vila, gañou de Fernando VII o título de ciudad en recoñecemento aos méritos prestados o ano anterior durante a reconquista da Praza de Vigo. E non era para menos, porque ata ese momento Napoleón non perdera ningunha soa praza das que fora conquistando ao longo do seu avance. Previamente á batalla de Vigo solo perdera a batalla de Bailén, pero a primeira praza que se recupera é a de Vigo. Hoxe o celebramos replicando a chegada das tropas, a deposición do alcalde, o asalto á porta da Gamboa, primeiro por Carolo, logo por Cachamuiña, pero aí detrás entendo que hai que facer esa simplificación, pero aí detrás hai un montón de historias incribles, reais, moito máis fascinantes que todo iso que contamos no mito. E mira, na liña do que comentaba Cristian xusto antes de na resposta á última pregunta, nós temos a sorte de poder crear estes microuniversos que establecemos desde a narrativa. No meu caso sí que busco sempre ese rigor histórico, ten que haber esa certeza histórica, pero logo vou empregar o meu propio espacio de traballo, que é a ficción, como soporte para contarvos todas estas historias que creo que merecen ser postas en valor, porque senón logo estades aí comendo choripán sin ton ni son, sin saber por qué. Pois para eso estamos. Se queredes convidar a choripán tamén estamos. Tamén. E ir a ver as luces, decía a verdad, xa tedes día para ir, xa tedes día para ir, a que sí? Mira, non salimos dos Monty Python. Lembrades daquela canción de Sempre Navidade no ceo? Pois en Vigo tamén. En Vigo tamén. É seguido. Sábeno desde Nova York porque se ven as luces. Sí, por eso vamos todos con gafas de sol. Dixo Abelito. Bueno,
Pero, máis alá de, efectivamente, non, de as conexións con Santiago e tal, ahora estamos en Vigo e sempre paga a pena camiñar o Vigo Vello, verdad? Sí, igual que paga a pena que a continuación vaiades facer o paseo pola Compostela Matemática e que mañá vaiades seguir as pegadas de Rosalía por Santiago, porque sempre paga a pena asomarnos a cada un dos nosos rincóns. Mirade, eu cando escribín o Camiñar o Vigo Vello é porque eu teño esta relación de amor coa miña cidade. É a cidade a que sempre volvo, na que crecín, na que me formei, e unha cidade que me deu moitísimo máis do que sin lugar a dúbidas merezo. Por eso escribo sobre Vigo, pero se tivese nacido aquí, escribiría sobre aquí. Si tivese nacido en Ponte Caldelas, buscaría esa historia de Ponte Caldelas, porque unha vantaxe que temos nós sobre outros espazos narrativos é que nós durante moitos anos vivimos de costas a nosa propia historia. Hoxe pola mañá falaba cos rapaces e les contaba unha das causas daquel desarrollismo feroz dos anos 60 e 70, cando as grandes cidades españolas ou as que tiñan vocación de se converter en novas grandes cidades, sobre todo a raíz do pulo industrial, tiveron que crecer moi de golpe e sempre se repetía aquelo, e isto en Vigo callou con forza, aquelo de que aquí non temos historia. Vigo é unha cidade que, se dicía Antón, non ten historia. Algo, por certo, que tamén é culpa de Murguía, porque así o deixou escrito na súa famosa Historia de Galicia. Cando Murguía fai ese percorrido de norte a sur, sae de Pontevedra e cando lle tocaría pasar por Vigo, el mesmo di, dejamos Vigo de lado e ponemos dirección a Bayona porque todo el mundo sabe que en Vigo non hai nada de interés ni para el historiador ni para el anticuario. Isto é porque a Murguía, polo que fose, non lle interesaba contar que había unha historia dun Vigo medieval, e iso que el vivía ao lado do único edificio civil medieval que queda en pé en Vigo, que está na Rúa Real. Aquel discurso callou, e durante moito tempo crecemos convencidos de que non tiñamos historia, e isto pasou en boa parte de Galicia, non tanto en Santiago, é verdade, por motivos evidentes, como tampouco pasou en Lugo, por exemplo, onde era absurdo negar un lucus, pero sí que en Coruña, por exemplo, tamén pasou moito isto. Crecimos e traballamos logo de costas a nosa historia, e a hora de contar historias tomamos moitas veces como referentes ou nos inspirábamos en novelas que estaban ambientadas fora e nos enganchábamos a historias ambientadas en Madrid, en Barcelona, en Nova York, en Berlín, en Londres, onde fose, pero de repente empezamos a virar, ou hai como un cambio de xeración. Igual os fillos de toda aquela xeración de traballadores que veo a traballar as cidades, pero que as fines de semana marchaban ás súas aldeas, como se dicía cando estábamos na escola, esa xeración creceu dicindo, non, espera, a nosa aldea é esta cidade na que estamos. Imos tirar destes fíos que temos nas mans a ver que historias hai. No noso caso, acabamos descubrindo nos últimos, isto é onte pola tarde prácticamente, sobre todo, pois eso, a partir de comezos dos anos 90, foi cando empezaron a poñerse en valor todos aqueles traballos que evidenciaban que efectivamente sí existía un Vigo medieval, que era a clave que puña Murguía para establecer se un espazo tiña historia ou non, pero que indo para atrás existía un Vigo romano, un Vigo cun porto romano importantísimo, existía un Vigo castrexo, existía un Vigo prehistórico, pero que tirando para diante existiu un Vigo ilustrado e existiu, por exemplo, que levamos dicindo xa uns 10 anos, un Vigo corsario, que isto é algo que hoxe segue chamando a atención, pero que efectivamente o porto de Vigo foi un dos portos máis importantes durante o século XVIII e parte do século XIX para a patente de corso. Había barcos, galeóns vigueses asaltando o corso en augas incluso do Caribe. Hoxe pola mañá contáballes os rapaces que fronte a esa idea que hai de que Vigo é unha cidade pesqueira de pescadores de frota de baixura, ese Vigo que se asocia ao Berbés, sí, por suposto que sí, pero nos anos de Buenaventura Marcó del Pont, que foi
o principal armador en corso de todo o século XVIII en Vigo, unha figura prestamista de reis, para que vos fagades unha idea. Buenaventura Marco del Pont era amigo de Carlos IV, era amigo de de Fernando VII e polo medio de Godoy. Foi un dos financiadores da coroa. De onde sacaba eses cartos? De toda esa riqueza que gañaba no corso. Para que vos fagades unha idea, Buenaventura Marco del Pont gañaba nun solo día no Areal, na parte máis interior de Vigo, da ría, nun solo día el gañaba tanto como todos os mariñeiros de Berbés no ano de maior bonanza. E iso está aínda por ser contado. Eu tentara no seu momento aproximarme a isto en Os fillos do lume, pero o bo é que, o dicíamos pola mañá, aquí quedas mirando para unha pedra e esa pedra ten unha historia por ser contada. Así que estades perdendo o tempo. Hoxe non, hoxe viñeste a escoitar a Pedro e non perdedes tempo ningún. Voulle facer unha última pregunta, abrimos turno para que despois o paseo sallamos en punto exactamente e cumplamos co horario perfectamente. Eu fagoche unha última pregunta, que máis é a mesma pregunta que fixen a Cristian a última tamén, que os escritores sempre escribimos sobre o que vivimos e sobre cousas importantes para nós. El pregunteille polo seu pequeniño fillo Luca, canto de importancia ten na túa obra actual Rebordechao? Moitísimo. Mirade, a min cando me encargaron a escrita do que logo acabou sendo Onde nacen as bestas, Donde nacen as bestias, como vos contaba ao principio, eu non coñecía de entrada pouquísimo máis que o que todos sabíamos sobre Roma Santa. Unha vez que empezas a tirar dese fío, te das conta de que esa historia non a podes contar se non é transmitindo a verdade que hai naquel lugar no que el se instalou e onde viviu durante case 10 anos. Unha vez que te asomas ali, enseguida comprendes que hai algo máis. A Serra de San Mamede, o Val do Arnoia, logo o Val do Támega, o Val de Monterrei, Verín, pero sobre todo Rebordechao, ten unha potencia que te pasa por riba. Antes Cristian falaba de que se ides a Jerusalén non ides levar ningún síndrome de Stendhal. Pois en Rebordechao sí. E máis, eu contaba na novela, si ese blando de Stendhal en vez de entrar en Notre Dame tivese pasado un ano como botei eu en Rebordechao, caía de cu, porque é un lugar que te pasa por riba, ten unha potencia increíble pola paisaxe, pola historia, pola súa tradición e sobre todo pola súa xente. A riqueza que transmite ese lugar é arrasadora, e tiña claro que se quería contarvos ben esta historia non podía facelo se non era desde esa verdade, desde saber de que falo cando falo de Rebordechao ou do que sexa que vos estea falando en cada momento. Señoras e señores, Pedro Feijóo. Ben, comezamos a ir unha pregunta por aí que lle querades facer a Pedro. Mira que Rebordechao, hai moito que falar de Rebordechao, moito. Hai alguén que teña algunha dúbida sobre a miña bonomía aínda ou ese tema xa está aclarado? Xa... Ui, ten dúbidas? Non, ten unha pregunta. Vale, espera un segundo. Sí, espera, vai el primeiro, sí. Hola, boa tarde. Boa tarde. Como veciño recente da comarca de Monterrei e usuario da Biblioteca de Verín, onde te teñen moitísimo aprezo, de vez en cando vou escoitando historias cando vou á biblioteca sobre o proceso creativo e o teu vencello coa comarca, con Verín, creo que con Vicente tamén. Quería che contar unha anécdota para que vexas o aprezo que te teñen. Hai pouco collín en préstamo un libro de Saramago e cando fun a devolver dixenlle non me deu tempo a rematalo pero quería devolverlo tal, e dixen non te preocupes, lévao porque este non estaba moi solicitado. Se fose o de Pedro Feijóo que hai lista de espera ata decembro e isto foi isto foi en agosto xa,
Entón, quería che preguntar un pouco máis, porque vou pasando pola biblioteca, vou escutando historias sobre o proceso creativo desta novela, pero nunca me atrevo a preguntar. Xa que te teño diante, pois contanos ti un pouco sobre o vínculo con Verín, coa biblioteca, con Vicente. Pois agradezo xo moitísimo. Non sabía dese cotilleo, eso non mo contan estes desgraciados, pero mira, agradezo xo moito. Sobre todo porque me das pé para poñer en valor xustamente o traballo, para empezar, de toda a nosa rede de bibliotecas públicas e municipais. Non somos conscientes do tesouro grandísimo, non só polo material que hai nos andeis dos libros, sino pola riqueza e a xenerosidade dos nosos bibliotecarios. Isto en xeral. No caso de Verín, é algo que me gusta, sobre o que me gusta moito chamar a atención, porque sinceramente, e isto digo absolutamente con absoluto coñecemento de causa, culturalmente creo que en Verín non acabamos de ser conscientes da riqueza tan grande que aportan desde a biblioteca Vicente Rodríguez Justo e Aurori Prieto, co traballo ademais de Miguel Losada, que é o antropólogo co que os tres xuntos estiveron durante tantos anos sacando adiante as famosas xornadas de novela negra e de novela histórica de Verín, e que hoxe tanto votamos en menos por unha serie de decisións políticas que non entendo a santo de que veñen. Eu tiven a sorte de coñecelos precisamente nunha daquelas primeiras xornadas de novela negra, e desde aquela xa non nos separamos máis. É xente que eu enténdome moi ben con eles, porque eu veño de familia de xornalistas, veño daquela bella escola de facer xornalismo, onde unha das máximas era a que advertía de que o bo xornalista non é quen sabe, é quen sabe quen sabe. E isto en Verín, Vicente e Aurori o manexan á perfección. É xente que te pregunta: que necesitas? Como te podemos axudar? E eles enseguida te poñen en contacto con quen sexa necesario. En onde nacen as bestas, veredes que hai un personaxe que é o sarxento da Guardia Civil que pide a axuda de Mateo e do seu equipo. Este é o sarxento Carlos Lueiro. Carlos Lueiro, en realidade, é un trasunto do xefe da Policía Xudicial de Verín, que é un amigo de Vicente, a quen eu recurrín a Vicente en determinado momento dicindolle: quero facer ben todo o que ten que ver co procedimento policial desta novela. Ti con quen crees que podería falar para que me asesorar? E xuroche que nese momento eu ainda estaba preguntando e Vicente estaba collendo o teléfono e dicindo: ¿dónde estás? Ven para aquí. E en 5 minutos estaba entrando pola porta da biblioteca unha persoa que foi determinante para poder documentar ben todo o proceso policial da novela. Unha persoa, por certo, que logo nos fixemos moi amigos, hoxe é un moi bo amigo meu, aínda a semana pasada estivemos outra vez reunidos todos na biblioteca preparando a seguinte, e naquel momento, cando xa estaba claro que esta persoa tiña que estar na historia, eu dixenlle: que saibas que te vou sacar na novela. E me di: hombre, non me hagas eso, porque a mí me da mucha vergüenza, porque, bueno, e dime, ao final, dime: vale, podes salir, podes sacarme, pero por favor, cámbiame el nombre. E eu dixen: no te preocupes, Carlos Sueiro. Nadie se va a dar cuenta de que eres tú. Eu xamais podería acceder a Sueiro se non fose por Vicente e por Aurori. Hai unha parte na novela na que é importantísimo, por exemplo, o papel da moda e da historia da xastrería no Val de Monterrey. Quen é a persoa que máis sabe deste tema? Porque foi o principal actor desta historia, Roberto Verino. Falando desto nesas conversas, tamén me dicía, eu dicía: home, sería estupendo poder falar con alguén que traballase con él para ver como documentalo, como contalo. E Vicente me di: bueno, ou que fales directamente con él. E digo: con quen? Dice: espera un momento. Xuro polo que é así. Saca o teléfono, piripí, pipipí, jajajaja, pipipí, pipipí, jajaja. Pasado mañá tes unha cita con Roberto. Digo: que Roberto? E sí.
todo o que se move alrededor desas conversas todo isto está grabado, o graban todo. É o malo de traballar con bibliotecarios que documentan todo. Algún día, cando prescriban os delitos, sairá a luz todo o que fixemos dentro da biblioteca. Pero, de verdade, duns anos a esta parte, así como eu tamén teño os meus pés nos meus amores, sen os cales tampouco sería o que son, hai unha parte do meu traballo como escritor destes últimos anos que non podería ser a que é se non fose grazas á xenerosidade da xente da Biblioteca de Verín, neste caso. Bueno, pues... una reflexión y una pregunta. Yo te comentaba, apenas 100 páginas del libro y hoy me reía, a pesar de los episodios que cuentas, me reía con uno de ellos y yo decía, pero ¿cómo este libro te puede hacer reír? Que es el de Manel, con las gominolas, el del niño. Entonces yo decía, pero ¿cómo te puede hacer reír este libro? Eso, que transmites todas las sensaciones, las buenas y las malas. Y la pregunta que te comentaba antes era, a mí me transmites paz hablando, me transmites mucha tranquilidad, hablas muy bajito y tal. ¿Cómo puedes matar así en las páginas? Tengo un retrato mío envejeciendo por mí en el trastero. Mira, sobre o que dixo ao principio o sentido do humor que hai, é verdade que un libro duro, é unha historia moi dura. Bueno, o asunto das gominolas, que saibas que é real, eso sucedeu en Rebordechao. Hubo unha conspiración por parte dos rapaces da escola, porque efectivamente o profe que tiveron no último curso en realidade era o distribuidor de gominolas de toda a provincia e estiveron durante toda a primavera saqueando o furgón do profesor e acabaron cun botín tan grande que non sabían onde metelo. Eso mo contaron ali e me pareceu que daba un descargo estupendo para a tensión que imos desplegar en toda a novela. Pero dá igual, en todo caso, sexa nesa novela, sexa en calquera outra, sexa no día a día, eu non entendo a vida sen o sentido do humor. Creo que é algo que levo facendo desde neno, desde sempre. Eu, ainda que me vexades aquí botándolle todo este morro e poñendo nervioso a Rodrigo co reloxo, son un tipo moi tímido e a miña maneira de romper o xeo moitas veces ou de afrontar ese primeiro dolor sempre a través do sentido do humor. Creo que si por moi crítico ou moi grave que sexa o problema que teñamos en riba da mesa, si antes de nada podemos poñer un sorriso, xa é moito terreo que temos gañado. Así que a continuación xa veremos como seguimos avanzando. Pero de entrada, si podemos facernos sorrir, pois creo que xa é moito que temos conseguido. Ata aquí chegamos, Pedro Feijóo, ata aquí chegamos.